Que tal? Boas tardes. Vigo xa é candidata á sede do Mundial 2030. A Federación Española de Fútbol envioulle hoxe á FIFA a solicitude para que inclúa a cidade galega como aspirante. Vigo ten agora traballo por diante para cumprir cos requisitos. Amplialo o estadio de Balaídos para acoller o torneo supera os 60 millóns de euros. Na cidade olívica hai moita emoción contida para non botar a perder a candidatura como sucedeu coa da Coruña. Amplíase a oferta turística na Galicia Verde do Interior, un tipo de turismo que escollen 500.000 de visitantes. As novas instalacións feitas en madeira en plena natureza están en Lalín e para Alfonso Rueda son un exemplo do modelo de calidade turística polo que hai que apostar. O Goberno abre a porta a prolongar a vida útil das centrais nucleares. A medida aparece no decreto anticrise que se vai votar dun momento a outro no Congreso e que recolle as rebaixas fiscais. Votarán a favor Junts, Esquerra, Bildu e o BNG. O PP absterase. Esta xornada seguro que será difícil de esquecer para unha familia de Poio que comezou o día da forma máis accidentada, así. Ardeulle o coche cando levaban os pequenos ao colexio. Por sorte, saíron a tempo. Nun mundo dominado polas novas tecnoloxías, os robots e a inteligencia artificial, aínda quedan recunchos polos que parece que o tempo non pasou. Neste Telexornal Mediodía entraremos nunha mercería de Santiago aberta dende finais dos anos 40 do século pasado e que segue funcionando. Non está funcionando xa, pero está exactamente igual que hai un século este outro bar de Xermade, en Lugo. Nos deportes, a parte de Vigo como candidata á sede do Mundial, tamén estamos moi pendentes do Liceo. Hoxe levarán a Copa do Rei para compartila co seu público no partido contra o Barcelos. Encontro importante para conseguir unha praza das 8 que hai para optar a Champions de Hockey. No tempo, aínda que temos menos nubes ca onte, sobre todo na Coruña e en Lugo, a sensación de frío vai ser similar, porque apenas cambian as temperaturas e o vento do nordés segue apertando. Vento que deixa en aviso áreas do litoral atlántico. Mañá, ademais do sol, imos ter temperaturas algo máis agradables. Vigo volve a estar no partido para ser sede do Mundial de Fútbol masculino de 2030. Tras a renuncia da Coruña, a Federación Española de Fútbol pídelle oficialmente á FIFA que inclúa a candidatura de Vigo. A cidade tería que ampliar o estadio de Balaídos nun proxecto multimillonario que aínda non se coñece, Xoel. Sí, María Todo Marta, o alcalde desta cidade recoñecía esta mañá que ese proxecto xa estaría en marcha con actuacións previas como poden ser o traslado do colector en tribuna ou tamén a planificación da futura grada. En calquera caso, Abel Caballero celebraba hoxe esta nova, unha noticia dicía que chega con case 2 anos de retraso, o que podría condicionar a capacidade da cidade para cumprir coas obras en tempo e forma. En calquera caso, Abel Caballero demandaba tamén á Real Federación dúas cuestións. A primeira, que confirmen oficialmente esta nova ao Concello, xa que recoñecía que se enteraron polos medios de comunicación, e a outra máis relevante, unha reunión de carácter urxente para coñecer as condicións e os prazos marcados no marco deste proceso. En calquera caso, tamén a decisión final por parte da FIFA poderíase coñecer aínda cara aos meses de outono, porque ata entón non hai prevista ningunha visita dos técnicos deste organismo internacional para coñecer como avanzan as distintas candidaturas en España, unha listaxe a que agora aspira estar tamén Vigo. Balaídos volve soar pro Mundial. E iso significará facer máis obras, máis ca estas que xa estaban previstas. Sería ampliar estoutra bancada, tribuna, que xa fora reformada hai 9 anos. El proyecto de Vigo para el Mundial es un proyecto imbatible. Y que una parte está hecho, seguimos y seguiremos a toda velocidad y con toda premura a los efectos de ir dando los diferentes pasos que nos quedan por dar. Pero o Concello di que de momento non se pode calcular o custo. No seu día falárase de 60 millóns de euros.
Porque do que se trata é de que haxa tamén un debate que é lexítimo a nivel social, onde as viguesas e os vigueses coñezan os pros, os contras, os costes e os beneficios deste proxecto. Nos como Deputación de Pontevedra e polo que sabemos tamén da Xunta hai un apoio claro desde un primer momento para apoiar financieramente a construcción e remodelación do estadio. Vigo quedaría coa sede a que renunciou a Coruña. En principio acollería 2 ou 3 partidos do Mundial. Hay que valorar también el impacto en imagen, que significa poner a Vigo en el mapa mundial. ¿Cuántos? Si encima podemos hacer alguna sinergia, por ejemplo, con el Xacobeo, con el Camino de Santiago. A Federación Española di que a decisión final depende da FIFA, que designará as sedes a finais deste ano. Comeza a conta atrás para que os puntos de atención continuada dos Sergas poidan abrir os sábados pola mañá. A Consellería de Sanidade traballa para que sexa unha realidade en 10 días, o sábado 4 de abril. Ao mesmo tempo busca como limitar a xenda diaria a 30 pacientes por médico antes de finais de xuño. A principal dificultade é habilitar un sistema de atención á sobredemanda. Alfonso Rueda celebra o acordo que chegaron en Galicia para rematar coa folga. Pídelle ao Goberno Central que faga o mesmo para poñer punto e final tamén ao paro dos médicos a nivel estatal. O fin da folga no que lle correspondía a Xunta de Galicia. E o que pido é que se faga o mesmo respecto á folga que en Galicia e en toda España está plantexada frente ao Ministerio de Sanidade. Non é normal que levando casi 2 meses de folga o Ministerio de Sanidade non quera negociar. No Congreso vaise convalidar nas próximas horas ese decreto coas medidas para paliar os efectos da guerra en Irán. O decreto recolle unhas 80 medidas que xa están en vigor, como a rebaixa do IVA nos combustibles e na luz. No hay mayor muestra de patriotismo que contribuir con el voto a aliviar a millones de hogares. O texto ten o apoio de socios como Bildu, Esquerra e o BNG. A pesar de considerar que es un decreto insuficiente, que muchas de nuestras propuestas no fueron incorporadas. Rácano, como casi todos los decretos del PSOE. O Goberno amarrou a convalidación do decreto cos votos a favor de Junts. A cambio, vai transpor unha directiva europea para que os autónomos que gañen menos de 85.000 euros non paguen o IVA. Pola súa parte, Vox vota en contra. Vamos a hacer todo lo posible para dificultarle el camino al Partido Socialista. E o PP abstense. Recoge una parte de las propuestas del Partido Popular, pero son absolutamente insuficientes. Pero que non dan os números é para aprobar o outro decreto de vivenda que forzou Sumar. La ciudadanía va a saber presionar para que nadie pueda permitirse votar en contra. Polo momento non hai data para a súa votación. O Ministerio de Defensa comezou os trámites para declarar de alto risco a profesión militar. Era unha petición dos militares que advirten, iso sí, que a metade dos profesionais poden quedar excluídos da medida. E tal, y como se ha planteado ahora mismo, esta medida solamente afectaría a aquellos militares integrados en el régimen general de la Seguridad Social. Es decir, a quienes ingresaron a partir del 1 de enero del 2011. Y eso significa que miles de militares quedaríamos fuera. Donald Trump volve criticar os países membros da OTAN. Asegura que os Estados Unidos non van esquecer que os aliados non fixeron nada para axudarlles durante este conflito con Irán. Mentres Israel di que matou durante un ataque o xefe das forzas navais iranianas e responsable do peche do Estreito de Hormuz. A Armada Española confía no naval galego, en concreto no vigués, para novas encargas. Desta volta, 5 barcos por case 4 millóns de euros. Mar. Sí, a Dirección de Logística da Armada Española acaba de publicar esa adxudicación para construir 5 barcos de aluminio cunha vida útil duns 20 anos. Van ser unidades das denominadas auxiliares que serven para garantir a actividade de barcos de maior envergadura. É un encargo máis do sector da defensa, tanto español como internacional, aos asteleiros vigueses que fabrican dende patrulleiras a barcos de intervención ou multipropósitos, por citar algúns dos proxectos en marcha. E que o Naval de Vigo posiciónase como referente nesta industria, recuperando o liderado da construción naval en España.
E no Congreso reactívanse os traballos para a transferencia da AP9 a Galicia. Esta mañá quedaba constituída a comisión que hai que constituir como paso imprescindible para avanzar nesa transferencia da titularidade da autoestrada á nosa comunidade. Prodúcese despois de 45 prórrogas para a presentación de emendas. Os socialistas galegos felicítanse pola recuperación da parada da Gudiña nos trens de Vigo a Madrid, din que o Goberno Central aposta polo rural e piden a Xunta que faga o mesmo cos autobuses. Ese logro que conseguimos de mellorar a comunicación con Madrid, pero tamén se mellora a comunicación co resto de Galicia, é unha loita que se conseguiu entre todos e, por tanto, estamos absolutamente satisfeitos. Temos que seguir insistindo porque melloras sempre se poden facer e unha das melloras máis necesarias é sobre todo o transporte por carretera, onde a Xunta ten desabastecido e desasistido a prácticamente toda a gran parte rural. A cidade de Lugo avanza coa aprobación dos presupostos, iso sí, pola mínima, o grupo de goberno está en minoría e o alcalde tivo que empregar o seu voto de calidade para sacar adiante as contas. Agardábase un pleno tenso e, aínda que o ambiente foi cordial, a votación desta mañá deixa en evidencia o peligro que corren todas as medidas que o Goberno municipal presente no que reste de legislatura. Todo queda en mans da conselleira non adscrita María Reigosa, que serve para desempatar entre Goberno e oposición. Hoxe, na súa estrea fora do Grupo Socialista, rexeitou intervir no debate dos orzamentos. Turno agora 7 minutos para a conselleira non adscrita. Renuncia. Hoxe o voto de calidade do alcalde foi necesario pola ausencia dunha concelleira do Grupo Socialista por motivos de saúde. A dúbida agora reside en saber que vai pasar con Reigosa en outras votacións. Hoxe, por exemplo, apoiou unha emenda dos populares sobre o plan de urbanismo modificado por unanimidade, algo moi diferente ao que se viviu cos orzamentos. Votar en contra destes orzamentos tendría unhas consecuencias moi negativas para a cidade. Cada vez isto se parece máis ao camarote dos hermanos Marx e teño estes principios e che valen. E senón, como no punto seguinte non me podo levar a conclusión que quero levar, cambio os principios. É verdad que no camarote cada vez son menos. A mellora dos pavimentos afectados polas choivas do inverno ou novos sistemas de mellora na seguridade peonil son algunhas das iniciativas recollidas nos orzamentos. Tamén hai presupostos en Santiago, neste caso están vinculados a unha cuestión de confianza. A alcaldesa do BNG tivo o apoio do grupo de goberno de coalición, 8 concelleiros de 25 e de 4 edís expulsados do PSOE. Os socialistas abstivéronse e o PP votou en contra. E Ana Pontón estivo esta mañá na presentación de Avia Beira como candidata do BNG á alcaldía da Coruña. Avia toma o relevo de Francisco Jorquera. Candidata máis preparada, unha candidata que ten ilusión, unha candidata que coñece a cidade da Coruña e que desde logo vai a traballar para construir esa Coruña en grande que queremos dentro deste proxecto grande que temos para Galiza. Se vostede é autónomo ou ten unha pequena empresa, atenda. Terá que emitir as súas facturas digitalmente en todas as operacións. O Goberno quere reducir a morosidade. Hai novas obrigas para autónomos e pequenas e medianas empresas. Os autónomos, todos os empresarios, van ter que emitir de forma electrónica as súas facturas. Terán que facelo a través dunha plataforma que vai habilitar a Axencia Tributaria ou ben desenvolver o seu propio medio de facturación. Evidentemente vai supoñer un coste porque eu vou a ter que adaptar os meus programas aos requisitos técnicos que contempla a facturación electrónica. E isto ya xa lle sumamos o coste que nos supón tamén adaptar os programas, os sistemas informáticos á nova obligación do Verifacto. O Goberno di que esta medida mellorará a liquidez das empresas porque permitirá axilizar os pagos e reducirá a morosidade. É unha digitalización obligatoria. Si todo o empresario xa sabe de antemán que ten que tender a unha digitalización, pero vais adaptando en función das súas necesidades, da súa situación especial. Pero aquí imos ter unha data. As empresas que facturen máis de 8 millóns de euros terán un prazo dun ano para adaptarse e para as que estean por debaixo desta cifra serán 2. Eso será necesaria entre empresas e profesionais, non cando o cliente final sexa o consumidor. E as empresas tecnolóxicas empezan a dar solucións para restringir con garantías o acceso dos menores a contidos sexuais ou violentos, os non axeitados pros máis novos. No Reino Unido xa hai teléfonos, María, que verifican a idade do usuario.
Para facer efectiva esta verificación, o usuario debe introducir a tarxeta de crédito, escanear un documento de identidade ou ben validar a súa idade a través dos datos xa asociados á súa conta de Apple. Se non completa o proceso ou é menor de idade, o sistema activa automáticamente filtros de contido e limita o acceso a certas aplicacións ou páxinas para adultos. Pero esta medida non deixa de ser controvertida porque, mentres que as autoridades ven nela un avance para a protección dos menores, moitas asociacións advirten do risco para a privacidade ao ter que compartir datos persoais sensibles. Todo isto forma parte dunha estrategia do goberno para controlar o acceso dos máis novos a contido perxudicial en Internet. E en Bruxelas vixilan o primeiro caso en Europa de gripe aviaria transmitida a unha persoa, a un humano. O infectado é un veciño da rexión italiana da Lombardía. A Comisión cree que o risco, iso sí, de que se estenda o virus na poboación é moi baixo. María. Sí, mensaxe de calma dende a Comisión Europea tras confirmarse este primeiro caso en humanos en Europa. Trátase dun contaxio puntual en Lombardía, en Italia, que ademais é importado porque o paciente que padece ten patoloxías previas contraiu o virus fora da Unión. Bruxelas insiste en que o risco de transmisión é moi baixo porque este tipo de gripe aviaria contáxase máis ben por contacto directo con aves infectadas, non entre persoas. Os expertos lembran que nos últimos 20 anos rexistráronse uns 200 casos e só 2 deles foron mortais e ningún na Unión Europea. Con todo, a Comisión mantén a vixilancia activa, pero descarta por agora calquera escenario de alarma sanitaria. Condenan a prisión permanente revisable a nai e o tío da nena prematura que tiraron o colector do lixo nada máis de nacer en Mallorca. A presidenta do tribunal imponlles a pena máxima despois de que os xurados declarase culpables de asasinato. Tamén condenan a irmá da nai, que terá que pagar unha multa por non socorrela a bebé. A pequena naceu con apenas 6 meses de xestación, mentre ían en coche ao hospital e decidiron tirala, aínda sabendo que estaba viva. A nai, por certo, está en busca e captura. Galicia é unha das comunidades con maior número de condenados a prisión permanente revisable. 6 concretamente, vemos algúns dos casos que son máis coñecidos, seguro que os nomes lle soan. David Oubel foi o primeiro, a él condenárono por matar as súas 2 fillas en Moraña. Un dos máis coñecidos é tamén Xosé Enrique Abuín, alcumado o Chicle, moi recoñecido por todos, condenado por asasinar a Diana Quer na Pobra do Caramiñal. E fixámonos tamén noutro condenado a prisión permanente, Xosé Luís Abet. Foi condenado por matar a súa exmuller, a súa exsogra e a súa excuñada en Valga. En Vícar, Almería, a policía local detivo un mozo de 17 anos que supostamente acoitelou a nai na cabeza e no pescozo. A muller ten 41 anos e está ingresada en estado grave. Hoxe hai 25 anos dunha denuncia por acoso sexual que fixo historia, a da concelleira en Ponferrada Nevenka Fernández contra o alcalde Ismael Álvarez. O 26 de marzo de 2001, Nevenka Fernández converteuse na primeira muller que denunciou un caso de acoso sexual na política española. Tiña 26 anos, era economista de profesión e ata entón fora concelleira de Facenda e Comercio. Nevenka Fernández chegara ao goberno municipal de Ponferrada tras concorrer ás eleccións municipais como número 3 na lista do PP, pero en calidade de independente. Nevenka e o daquel alcalde Ismael Álvarez mantiveran unha breve relación sentimental que ela decidiu cortar. Foi a partir dese momento cando comezou o acoso. En maio de 2002, Ismael Álvarez foi condenado a 9 meses de cárcere, 6.000 euros de multa e outros 12.000 de indemnización á vítima. Pola súa banda, Nevenka decidiu abandonar España para se afastar da presión social. Acabou establecéndose en Irlanda. E os populares galegos lembraban esta mañá na Merca a Miguel Ángel Blanco. Paula Prado dixo que con este acto queren reivindicar a memoria, a dignidade e a xustiza para o concelleiro de orixe galega secuestrado e asasinado pola ETA hai case 29 anos. Prado dixo que o BNG non pode mirar para outro lado cando os seus socios, Bildu, acaban de escarcerar a exxefa da banda terrorista. Pedimos ao Bloque Nacionalista Galego en concreto que condene ese terrorismo, que condene esa excarcelación
de Amboto e que se poña do lado da democracia, que se poña do lado da liberdade. O paso da borrasca Terese segue estragos o seu paso polas Illas Canarias. Esta noite os veciños da Gomera pasarona prácticamente en vela, illados polas chuvías torrenciais. A borrasca descargou con forza e obrigou a intervir a unidade militar de emerxencias. Parece que o peor xa pasou, pero o regueiro de incidencias que deixa atrás de sí é incontable. Estradas cortadas, asolagamentos, desprendementos, veciños sen luz ou tamén sen auga. De volta a Galicia, en Tomiño, identificaron os donos dos cans que deixaron ferida grave unha muller de 72 anos. 6 son dun home e outro dunha veciña que vive preto do lugar do ataque. Alejandro. Sí, e tras esa identificación, Marta, a Garda Civil informou que eses 7 cans, máis outros 3 que pertencen a esa muller, pero que non estiveron involucrados neste suceso, non tiñan microchip, algo que é totalmente obrigatorio. 5 deles xa foron trasladados a un refuxio da Diputación de Pontevedra, mentres que outro que fuxiu tras este suceso aínda permanece en paradoiro descoñecido. A víctima segue a recuperarse das dentadas e tamén do susto e, paralelamente, a Garda Civil mantén aberta unha investigación. De feito, esta mañá puidemos ver algunha patrulla da Garda Civil por aquí recabando información. En Pontevedra, os veciños do edificio de Monteporreiro afectados por unha praga de pombas agardan unha solución. Nestes casos, os expertos recomendan dende utilizar pensos esterilizadores ata capturalas e levalas moi lonxe das cidades. Desde hai anos as pombas aniñaron no patio cuberto deste edificio. Os excrementos acumúlanse por todas partes e os veciños falan dun problema de salubridade. Está corroendo todo porque a acidez dos excrementos das aves é moi fuerte. E por onde cae, oxida todo e corroenos todo. O sea, non podes tender roupa, tens que volvela a lavar. Mira, como nos está deixando todo o patio, temos que estar a limpar todo o día. Ou se está un pouco limpio porque limparon ayer. Pero é que temos todo isto invadido. Esta situación reabre o debate sobre a xestión das pragas de pombas. Para os expertos hai distintas medidas. O mellor sería capturar e reubicar a esos especímenes hasta controlada a poboación, ¿no? Non se trata de anular de toda a poboación, pero controlar que non sexa unha aglomeración importante. O uso de penso esterilizante é outra opción que xa se aplicou en cidades como Barcelona, que conseguiu reducir un 70% a poboación destas aves. Hai un componente químico que o que fai é que a pomba se come ese pienso, que a pomba come todo o que lle botes, e impide reproducirse. Advirten de que os principais factores que favorecen a presenza das pombas son a abundancia de alimento e a acumulación de lixo nas cidades. E en Lalín están preocupados polo comportamento agresivo dun indixente que xa protagonizou varios altercados na rúa e en bares. Hoxe falamos co dono do local onde se produciu a última pelexa. A última lea na que se viu implicado un home coñecido popularmente en Lalín como o Rumano tivo como escenario este bar situado na rúa Alcalde Ferreiro. O dono asegura que este individuo estaba baixo os efectos do alcohol porque ten problemas de adicción e enleouse con outro cliente que tamén presentaba os mesmos síntomas. O martes houve aquí unha pelexa con dúas persoas, un deles é un rumano que hai aquí en Lalín que sempre se mete con todo o mundo, meteuse ca camarera, meteuse con varios clientes que había aquí. Onte quixose volver meter, estamos así todos os días con este personaje que é conocido xa en Lalín porque está aquí de ocupa, está causando problemas en todos os bares, o domingo causou outro problema aquí noutro bar aquí ao lado. Manuel entende que é complicado, pero cree que alguén debería tomar medidas para evitar que acabe pasando algo grave. Asegura que este home é conflictivo a causa da súa adicción e tamén ten actitudes violentas na zona onde vive como ocupa neste edificio abandonado. Porque xusto eu vivo ali, a xente toda que pasa, amenaza, que non pode pasar por ali, amenazou a miña muller, é complicado, eu supoño que habrá alguén que poida tomar medidas, pero non sei quen é o oportuno que poida tomar esas medidas. O mesmo martes houve outra liorta entre outros dous individuos que estaban baixo os efectos do alcohol e que chegaron a lanzarse ás cadeiras da terraza do outro bar. Imos presentarlles a José Carlos. É un veciño de Poio que logrou sair ileso despois de que unha árbore lle caera en riba do coche cando o conducía. Aos seus 76 anos, José Carlos volveu nacer onte á tarde. Conducía este coche que ven na imaxe e, aínda que custe crelo, non ten ningunha soa rascadela. Vaime pasando o meu do corpo, pero cuidado, que ves así todo tranquilo, e caes de verdade, a miña vida veio tan susto como isto.
Un refacho de vento fendeu este vello ameneiro sobre o capó do seu coche. O golpe puido custarlle a vida, pero os cables da luz amorteceron o impacto. Doulle tempo a frenar, por sorte tamén o árbol quedou apoiado no tendido, máis no talude de enfrente, afectoulle a parte dianteira do que do motor. Ahora que sí, que doume gracia os cables. Estes cables, foi que me deu gracia, senón, a mellor estaría por aí, a mellor tirado nun hospital, ou sei. Os cables estiraron ata o chan polo peso das polas, pero foron reparados a primeira hora da mañá. Agora toca retirar o que queda do ameneiro, un bello exemplar que cedeu pola forza do vento. Bueno, nese momento hubo rachas bastante fuertes, aquí cerca de 70 km por hora, que ao ser de nordés, pois afectanlle bastante as árbores. Teño dito, isto calquera día vai dar un peligro, mira, vai me tocar a min. Bueno, vai tocar a outro. Este suceso que recorda o da condutora de Caldas que sobreviviu ao impacto dun piñeiro de 3 toneladas tamén tivo final feliz. No caso de José, nin sequera o coche rexistrou danos importantes. O que puido ser unha traxedia acabou en milagre e hoxe toca celebralo. Y acaba de aparecer este vehículo de alta gama en Eivisa, case un ano despois de que o dono denunciara o seu roubo no concello do Pino, moi preto de Santiago. Foi difícil de atopar porque os ladróns tuneárono por completo. Modificaronlle a carrocería, a matrícula e tamén o número de bastidor. Detrás do roubo está unha banda de 6 persoas e a Garda Civil detivo o seu líder, que é un veciño de Oroso de 29 anos. A rutina diaria rompeulle por completo a unha familia de Pollo. Ían conducindo de camiño á escola e ao traballo como cada mañá, pero ardeulles o coche. Con ese tremendo susto, Sabela, comezaban a xornada. O coche, Marta, ia circulando por aquí. Estamos xustamente detrás do polígono industrial do Bao, no punto limítrofe entre os concellos de Poio e de Pontevedra. No momento no que baixaba por esta vía, unha vía moi estreita, comezou a salir fume dese vehículo. No interior había 2 adultos cos seus 2 fillos menores, rapidamente baixaron do coche, non lles pasou nada, pero o vehículo comezou a arder. Tanto ardeu que, como dicimos, esta vía que é moi estreita, ese fume, ese lume afectou tamén a parte do peche desta vivenda. Algúns veciños contanos aquí que ademais do forte fume que era moi negro e das lapas tamén percibiron no momento no que ardía ese vehículo algúns estouridos e algunhas explosións. Dicimos, os 4 están en perfectas condicións e sí que o vehículo quedou calcinado por completo. Tamén ardeu este camión que emborcou cando ia por unha autovía en Guadalaxara. A pesar de que o tráiler ardeu por completo, o condutor saiu ileso. Coa luz do día impresiona aínda máis o estado en que quedou o camión. Como a carga estivo tirada pola vía, houbo que cortar o tráfico. E o incendio nun edificio provocou moita alarma na Coruña. Tiveron que atender 2 persoas por inhalación de fume, Reyes. Sí, e todo apunta a que a causa deste incendio foi un curtocircuito. Aínda non eran as 9:30 da mañá cando os veciños, moitos deles aínda en pixama e co medo metido no corpo, eran desaloxados. Porén, aquí mesmo, algúns deles nos comentaban que minutos antes, pouco despois das 9, a muller que reside no inmoble onde se orixinaron as lapas chamou ao parque de bombeiros para informarse de como funcionaban os extintores. Os profesionais preguntáronlle se necesitaba axuda e dixo que non, porén, 15 minutos máis tarde, si tiveron que achegarse aquí 3 dotacións de bombeiros para sufocar as lapas. Esta densa fumareda saindo do tellado dun inmoble era o que se vía desde a rúa. No interior vivían momentos de moita tensión. Veo a chica que, a ver, si sabíamos, si podíamos, pues, claro, daba dito, si podía meu marido o extintor, porque era pobrilla, claro, cos nervios non daba a ver tu extintor. Otras vecinas empezaron a gritar, hay fuego, empezaron a timbrar por el portal y salimos. Rápidamente se achegaron 3 dotacións de bombeiros que, coa axuda da Policía Nacional e Local, desaloxaron os veciños, entre eles esta anciá de 101 anos. Eu iba a desayunar, xa estaba preparadiña na mesa para desayunar. Eu non quería marchar, quería desayunar. Eu baixei en pijama e sin zapatillas. Llamé a mi hermano, se vistió y nos bajamos para la calle. Pues eu estuve para todos, aparte fixo bastante fumareda, entonces en principio temíamos que fora unha cousiña un poquinho máis grave, pero bueno. Un susto grande, porque un par de minutos después ya estaba todo el cañón de las escaleras todo lleno de humo. 2 veciños tiveron que ser atendidos por inhalación de fume. Por unas ambulancias.
Sí, sí. No sé, un chico, la señora sí, solo la atendieron un par de minutos y se recuperó bien. Hora e media despois, xa comezaban a regresar aos seus fogares. Un novo golpe ao narcotráfico acaba con máis de 3 toneladas de marihuana incautadas no porto de Valencia. A droga estaba dentro dun colector, viña dende Canadá. Os narcos querían distribuíla por Europa. Calculan que tería un valor de máis de 6 millóns de euros no mercado. Nicolás Maduro e a súa muller volven pasar polo Tribunal de Nova York. É a segunda vez que o fan dende que foran capturados en Caracas o pasado 3 de xaneiro. Os dous deben declarar por cargos de narcotráfico e posesión de armas. Na súa primeira comparecencia, Maduro declarouse non culpable e definiuse como un prisioneiro de guerra. Esta é a imaxe histórica, a primeira muller arcebispa de Canterbury, de 63 anos. É a nova líder da Igrexa en Inglaterra, a primeira tras 105 homes. No seu discurso recoñeceu as vítimas dos fallos internos dentro da Igrexa anglicana. O seu antecesor dimitira precisamente tras as críticas á súa xestión dun caso de abusos a menores. Medra o valor das 3 marcas que temos máis valiosas en España. Entre as 3 rozan os 127.000 millóns de euros. Zara, número 1, seguida de BBVA e Santander. Outro banco, Bankinter, foi o que máis creceu en valor de marca. Alpargatas de esparto, pero algunha apareciu por aí no fondo do almacén. Lápices de madeira, caligrafías antiguas. Esas eran algunhas cousas que se poden encontrar nunha bella mercería de Santiago. Como ela, aínda existen lugares e negocios onde se detivo o tempo. Estamos nunha casa que mantén vivo o encanto do de antes. Na planta baixa había un bar, tamén ultramarinos, e así quedou, tal calera. As súas botellas, cristalería e paredes evocan o pasado. Hoxe están á venda casa, bar e capela independente. Funcionou durante 60 anos como Casa Hermida. Praticamente todo, pois ese olor quedoume grabado, o da taberna, os días das feiras, os días dos enterros, a iso que se xuntaba bastante xente. No caso desta mercería remontámonos a 1948, cando os avós da actual propietaria chegaron a Santiago desde Ribadavia para que a súa filla puidese estudar. Vendían de todo. Eu xa non a recordo, pero alpargatas de esparto, pero algunha apareciu por aí no fondo do almacén. Lápices de madeira, o negocio agora é resistir. Son a terceira xeración e aí quedará. Tamén os recordos, as anécdotas e a mágoa de pensar que ali atopábamos de todo. 29 farmacias do rural do Ourense de Lugo son as destinatarias dunha nova liña de axudas da Xunta para garantir a súa viabilidade. O obxectivo é que toda a poboación teña garantida unha prestación farmacéutica viva onde viva. Elena Álvarez leva 4 anos á fronte da farmacia dos Peares. Sabe de memoria a medicación que toma cada unha das súas clientas. Hola, buenos días, Francisca. A ver, mírame o que teño aí. O trato é moi próximo nas boticas rurais. Ya son amigos y si a ti te interesa integrarte en el pueblo, pues también eres una más. Y luego, claro, es una calidad de trabajo muy buena. O problema é que aquí entran persoas a contagotas. En los pueblos cada vez hay menos gente, entonces, claro, al haber poca población, pues la farmacia necesita una ayuda e un soporte para poder sobrevivir. A inmensa maioría da clientela é xente maior con varios tratamentos e problemas de mobilidade. Para eles este servizo ao pé da casa é fundamental. Importante, porque se non tense que desplazar ao Ourense ou a Barrela. Se quitan a farmacia xa estamos perdidos. Sei que hai xente moi maior e é necesario que veñen aí, se non tienen, a lo mejor non tienen coche para desplazarse. Farmacia fan falta, porque se non hai farmacia, aquí no rural, onde vamos? É o último recurso que temos. Como esta, 17 farmacias máis de Ourense e 8 de Lugo, comprometidas económicamente, terán unha nova liñas de axudas da Xunta. Es fundamental que den las ayudas. Es que si no, acabarían cerrando a la larga, unas antes y otras después, todas las farmacias de los pueblos en Galicia. O obxectivo desta medida é garantir a prestación farmacéutica a todos os galegos, vivan onde vivan.
Galicia aposta tamén por ampliar a oferta turística no rural. Ás portas xa da Semana Santa estamos en Lalín porque aí, Gloria, inaugúrase un novo camping. Sí, Marta, este no que nos atopamos ubicado nesta magnífica contorna xusto no cruce de dous camiños, a Vía da Prata e o Camiño do Inverno. Ten preto de 50 cabañas e máis de 80 parcelas. Esta mañá o presidente da Xunta participou na súa inauguración oficial. Aquí, Alfonso Rueda dixo que o goberno galego busca diversificar o turismo por toda Galicia, poñendo o foco en contornas rurais como esta. Na última década, o número de turistas que elixiron os campings aumentou case nun 75%. E o que queremos é que nos visiten e se queden unha serie de días, isto é perfecto, aquí a xente ven para varios días, que coñezan o entorno, que non se queden solo no sitio onde están, isto é perfecto tamén, e que veñan non só os meses de verao, e isto acabamos de velo, está preparado e pensado para disfrutalo durante moitos meses o ano. Por certo, que os chiringuitos de praia xa poden abrir a partir de mañá en Galicia. Vai ser a súa primeira temporada dende que o goberno asumiu as competencias en xestión do litoral. Nos areais están ultimando os detalles para esa reapertura, Mercedes. Volver gozar destas vistas ao mar en calquera dos bares de praia de toda Galicia será posible a partir de mañá cando arranca a temporada. Son máis de 300 en toda a comunidade que este ano, como novidade, poderán abrir desde mañá ata o 31 de outubro sen interrupción. Aquí na praia de Soalaxe, no Chiringuito Faro, ultiman todos os detalles para a apertura oficial esta fin de semana. Hai xa ganas de sol e praia e de tomar algo ao lado do mar tamén. Teníamos la esperanza de comer en el chiringuito, pero nos acabamos de dar cuenta que no está abierto esta mañana. Desafortunadamente no abre esta mañana, pero bueno. E para que todo estea listo en condicións, Alba e o seu equipo traballan a todo ritmo no seu establecemento para recibir a todos e poderá manter as portas abertas ininterrompidamente ata o 31 de outubro. Solo abríamos a partir do 1 de maio, que era cando nos deixaban abrir. Por que non abríamos en Semana Santa? Non abríamos en Semana Santa porque era un incordio buscar xente solo para traballar 3 días ou 4, dalas de baixa, dar de baixa a empresa, dar de baixa a luz, xa non nos obligan, como en outras comunidades, que abrían e xa iban seguido. Pois é unha cousa que ganamos. Ganan os empresarios e tamén os clientes. Me parece fantástico que la gente pueda venir a comer al lado del mar, al lado de la naturaleza. Son imprescindibles. En todas las playas tenía que haber uno. La cerveza que no falte. Neste primeiro ano de xestión autonómica da costa bateuse un récord de solicitudes para locais de hostalería. A normativa abarca tamén outro tipo de negocios como alugueiro de tumbonas, canoas ou casetas de salvamento. Imaginen unha reconstrución contemporánea do Pórtico da Gloria. É o que fixo o escultor ourensán Acisclo Manzano. Ata finais de xuño poden haber no Museo das Peregrinacións en Santiago. Velaiki a reinterpretación do Pórtico da Gloria feita por Acisclo Manzano, pero mellor que a presente o artista. Eu intentei superar aquilo, pero é insuperable, é insuperable. Está a emoción que non saen as palabras. É abrallante aquilo. Non sabemos o que temos. Bueno, sabemos. Este escultor ourensán que leva 70 anos aprendendo e segue, ten o mestre Mateo no máis alto. Cando fixen todo isto, sentíme no taller que e sentíme con el. E falei con el. Traballei con el. Unha relectura moi persoal, deconstruída, arriscada da maravilla esculpida na Catedral de Santiago, obra cume do románico universal. É unha visión contemporánea, unha visión desde hoxe, entrando naquela visión, en aquel tempo, no século XII. É a miña estética para adaptarme á estética del. Penso que está conseguido. Teñen ata o 30 de xuño para admirar o froito do encontro espiritual da xenialidade de Mateo e arte viva do escultor Manzano.
Ollo esta imaxe, non é a cámara que estea inclinada, é a igrexa nun ángulo de 17 graus respecto ao chan horizontal, o que ven sendo como unha pendente dun 30%, ou sexa, como as ramplas máis duras da subida ao noso miradoiro do Ézaro, por exemplo. A igrexa está na rexión de Tesalia, en Grecia, e a súa inclinación é debida ao mesmo motivo que o da torre inclinada de Pisa, o afundimento progresivo do terreo. Pois agora ocupámonos do noso terreo que por riba ten o ceo ben aberto, sobre todo na provincia de Pontevedra. Aí temos desta hora ese nordesa que traballa, que nos trae nubes altas no resto da metade máis sur, tirando para Lugo, e canto máis ao norte, pois aínda temos algunha nube un poquinho máis baixa. En todo caso, é unha xornada bastante máis despexada cada onte. Continuamos con esta nortada que está a dar esa sensación de friaxe, temperaturas moi baixas pola mañá, xa saben, despertamos baixo cero en algúns puntos, e aí temos ese aviso por mar de vento nese litoral da provincia da Coruña. As temperaturas máximas neste momento, a Coruña e Ferrol neses valores de 15 graus, e Pontevedra, Ourense ou Vigo aínda non chegaron aos 20. Falamos cando rematen os deportes máis devagar do tempo. Aí teñen a Melania Trump, a da dereita por si alguén ten dúbidas, cun robot humanoide. Inauguraron na Casa Branca un cumio sobre educación e intelixencia artificial en presenza de outras primeiras damas do mundo. E a foto deste lince ibérico alegrando o seu día cun rato é a gañadora a mellor fotografía de natureza salvaxe de 2026, pertence ao prestixioso concurso de mellor fotógrafo de vida salvaxe do ano. Xunto a Roedor Voador, que así se titula a fotografía, destacan os penetrantes ollos dun macaco, unha osa polar e as súas 3 crías facendo a sesta unha tarde de verán, ou unha menos amable imaxe dun gardabosques ugandés subido a unha pía de trampas confiscadas. Pois así os deixamos. Desfruten da tarde.